Hablar de la familia Carro es hablar de amantes de la raza frisona y de la ganadería de vacuno de leche. É unha explotación que de sempre de leite, que foi pasando dunha generación a outra, intensiva, non hai nada en pastoreo, nin hai nada fora, está todo adentro. El rebaño actual engloba 120 vacas en ordeño, 20 secas y 102 animales menores de 24 meses. O que máis importancia se lle dá é ter vacas que che gusten realmente, o sea, a genética dáselle moita importancia ao benestar dos animales. Ese é o primeiro. E logo, bueno, pois, sí, conseguir moita cantidad de forraxe de boa calidad. Disponen de un total de 52 hectáreas, 20 en propiedad. Na explotación a tempo total traballamos tres persoas. Neste momento estamos dúas, porque, como dixen, hai un que por problemas de saúde non pode estar, pero se non somos tres persoas a traballar. E logo con axudas pois, da miña muller e das fillas cando poden, cando lo permite, a unhas os estudios e a outras o seu traballo. En 2015 estrenaban una sala de 20 puntos en paralelo y lo hacían con tres ordeños al día, pero posteriormente, debido a la baja de uno de los trabajadores, tuvieron que volver a dos y así continúan por ahora. La media de producción actual es de 37 litros por vaca y día, con unos porcentajes del 3,75% de grasa y del 3,25% de proteína, y con un recuento celular de 110.000. La leche se la venden a Pascual. Están cobrando un precio base de 29 céntimos el kilo, más las primas de grasa, proteína y AA, y la certificación de calidad y seguridad alimentaria propia de la empresa. Recientemente, Leche Pascual obtuvo el certificado AENOR de Bienestar Animal para todas sus granjas. Pois é unha cousa máis que che demostra que, bueno, pois que estás facendo ben as cousas no de benestar animal. Véñenche a auditar, entonces primeiro míranche certas condicións, como é aloxamentos, que estean en condicións, que estean limpias, que teñan forraxes cómodos, que haxa agua limpia en cantidad suficiente e disponible, que os animales estean ben tratados, que non estean rozados, que unha serie de cousas, non? Creo que son 12 puntos os que hai que cumplir. A Pascual, pois, espero que lle repercuta no tema da venta de leite, o cal nos repercutirá a nós, non teremos que andar co que anduvemos estes últimos anos de que non podes producir porque non teñen donde vender o leite, non? En 2016 sufrieron un grave problema de mamitis causado por la bacteria prototeca, que les causó numerosas bajas e importantes descensos de producción. Desde aquella apuestan por potenciar la inmunidad de los animales. Traballamos con niveles de vitamina tanto nas secas como nas vacas de leite moi altos. Traballamos con correctores que teñen moita vitamina E, moito selenio, os minerales calados son máis eficientes e mellores, e despois tamén miramos moitísimo, moitísimo a eficiencia, é dicir, kilos de materia seca entre litros entregados. En la ganadería Carro elaboran tres raciones diferentes, la de producción, la de secas y la de novillas a partir de 8 meses. Para las vacas en lactación, hacen el carro dos veces al día, a fin de que la mezcla les resulte más apetecible y aumenten el consumo de materia seca. Se compone de 35 kilos de silo de maíz, 4 de alfalfa, 9 de bagazo de cerveza, 2 de harina de maíz, 2,5 de soja y 1,5 de núcleo. O núcleo sería o que leva aos correctores e os minerales, porque ao traballar con materias primas non traballamos con un concentrado feito, hai que meter os correctores e os minerales á parte. El coste de esta ración es de 4,60 euros al día. Su forraje principal es el maíz, que cultivan en 40 hectáreas. Facemos unha pouquiña erva que metemos no carro das becerras 4 ou 5 meses ao ano e unha pouquiña erva seca. Pero bueno, de momento a produción de erva aquí na nosa granxa non nos chega pa todo o ano, entonces, sobre todo, millo. Intentamos botar ciclos moi largos, o mes de abril, cando se pode, pa quitar moitos kilos por hectárea. Las vacas de producción, las secas y la recría a partir de los 10 meses descansan en cubículos con cama de arena. Pois é un sistema moi barato e desde que estamos ca area eliminamos moitísimos problemas de mamitis. Debido al brote de prototeca que sufrieron hace ya 2 años, todavía no se atrevieron a implantar el secado selectivo. Non empezamos a facer secado selectivo, pero sí procuramos tratar con menos cantidad de antibiótico posible, porque ao traballar un pouquiño na alimentación co tema da inmunidade e con altos niveles de vitaminas e minerales, evitamos moitos problemas aquí despois, no posparto, á hora de ver os celos ás vacas, á hora de verlle o primeiro celo, esas cousas. Entón procuramos sacar os antibióticos todos. El suministro del calostro en el menor tiempo posible, con la temperatura adecuada y sin contaminar, es otro de los aspectos que más cuidan. No son muy partidarios de utilizar la sonda, pero si los animales no maman al menos 2 litros en la primera toma, sí que la emplean. Las terneras reciben leche de la madre durante 4 días y luego leche de otras vacas. Desde a primeira semana de vida hasta o mes e medio, dámoslles 4 litros á mañá e 4 litros á tarde. Ao mes, mes e medio, empezamos a rebaixar. Se beben 8 litros, pasan a beber 6, despois 4, e así, hasta que teñen máis ou menos 60 días, porque estamos metidos nun programa de pesadas e medímolos. Entonces, cando chegan aos 90 kilos de peso e aos 2 kilos de consumo de pienso, retirámoslle o leite. Normalmente eso vén vindo aos 60 días, entonces con 50 días xa lles imos rebaixando a cantidad de leite, pouquiño a pouco hasta quedar sin nada de leite e comendo pienso. El pienso lo tienen a discreción desde el tercer día de vida y la paja se la introducen después del destete. La primera inseminación se la practican cuando superan los 400 kilos de peso y esto suele producirse alrededor de los 13 meses. Permanecen en el lote de inseminar hasta que les diagnostican la preñez y luego pasan al de gestantes, hasta que con 7 meses se juntan con las secas. La elevada tasa de reposición de los años 2016 y 2017 los impulsó a usar semen sexado, que ahora, ya superada esa etapa, emplean de forma habitual. En novillas casi todas metemos semen sexado, en vacas de leite hasta a segunda cubrición. A partir de aí usámoslo convencional. No tema da reproducción, facemos reproducción todos os lunes. Son visitas moi cortas, de media hora, donde se miran as vacas os diagnósticos de gestación, de preñez. Sexamos algunhas, non todas, algunhas. Procuramos andar moito encima e sí que é certo que desde que estamos traballando con niveles altos de vitaminas nas secas, o primeiro celo vese antes e mellor. Entón, a partir de aí, ímolas vigilando cada 3 semanas e despois inseminamos sempre a celo visto. Xa che digo, non solemos usar prostaglandinas nin sincronizar nada. Preferimos inseminar a celo visto. A primeira inseminación, antes que sincronizábamos, facíase aos 55 días, ora alargámola un pouquiño. O primeiro motivo foi porque perdíamos produción nas novillas de primeiro parto. ao inseminar tan cedo, pois chegaban ao seu período, ao momento de secado, pois con 37, con 40 litros. Entonces decidimos alargalo un pouco. E vemos que nos datos de 2018, que de momento son 6 meses, necesitamos menos inseminacións por vaca preñada, o sea, empreñan mellor. En el último año, el porcentaje de vacas preñadas a la primera inseminación fue del 47% y el intervalo medio entre partos de 395 días. La importancia que dan a la morfología de los animales los lleva a apostar mayoritariamente por el tipo. Nunca, nunca, nunca seleccionamos por ICO, nunca. Nunca seleccionamos por ICO e, sin embargo, sí que hai unha boa eficiencia alimentaria. E de calidade, despois, levamos todo o ano por riba de 3,70 de grasa e arriba dun 3,20 de proteína. E sí que buscas un pouquiño a eficiencia alimentaria, eso sí que é certo, aunque nos toros de tipo é moi difícil de encontrar, a eficiencia alimentaria, pero é que a mí non me gustan os animales dos toros de ICO. Un ten que vir traballar contento, que che guste cos animales que traballas, non? Se ves aquí e ves, sí, dá 70 litros de leite, pero o ubre faille boa falta, gorda, fea, redonda, non, non nos gusta. Hai anos que nos damos cuenta que nunca máis produción é máis rentabilidade. Non vale de nada ter 15.000 litros de media se metes 15 kilos de pienso. O que che deixa os cartos realmente é eficiencia, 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 eficiencia. Eficiencia e calidades, claro, por eso che dicía antes o da salud ruminal, o do pH. Traballamos eso, pois, con produtos aditivos na ración que nos axudan a ter calidades e non hai altas producións, pero que tamén a ingesta de materia seca é moi corta. Cabe destacar que están genotipando algunas terneras, pero solo para conocer su índice de tipo. De sobra es conocida la afición de la familia Carro por los concursos morfológicos. É unha cousa que gratifica moito, moito, moito. Despois do ingreso que che fai a central leiteira ao final de mes, a un gandeiro, a calquer gandeiro de frisón, realmente é a segunda gratificación que recibo ao ano. Pese al trabajo que supone. Lévase ben, porque é o que dicíamos, tes esa ilusión e entonces non te paras moito a pensar no traballo que che dá e o tempo que lle estás dedicando ou que che está sacando a ti do teu tempo libre ou cousas así, non? Preparar animales para competir en torneos cada vez más profesionalizados requiere un esfuerzo que comienza muchos meses antes de salir a pista. Pois os animales de concurso desde os 2, 3 meses que nos poden gustar, a Cristina, a min, a Alejandra, ímolos separando. Lavámolos, pelámolos e témolos unha temporada, 2 ou 3 meses ou incluso máis, separados. E comen 2 kilos de pienso ao día, repartidos entre a mañá e a tarde, e palla larga, a discreción. En el caso de las vacas, ingieren 5 kilos de ración Unifeed, 12 de pienso y una mezcla de avena y alfalfa a discreción. A finales de este mes viajarán a Gijón al concurso nacional, en el que competirán con dos terneras y dos vacas. Después, en noviembre, participarán en una nueva edición del Regional Gallego. Pronto conoceremos los resultados de ambos certámenes, para los que les deseamos mucha suerte. Tanto Vanessa como Alejandra como Cristina reconocen que les gustaría continuar con la explotación familiar, pero de momento prefieren buscarse la vida fuera, ya que consideran que es el único modo de formarse y aprender. Quen se vai quedar aquí non o temos claro, porque queremos quedar as tres, e non sei se imos poder quedar as tres, pero sí, que esto siga vivo, sí, colaboramos bastante aquí. Por exemplo, eu encárgome do tema dos toros, de escoller os toros, de cando se insemina a vaca, de cando no, de facer a ración xunto con Miguel Clerins tamén. Alejandra ten a tarea de acrotalar os animales, dalos de alta, descornar, e Cristina, todas facemos todo, pero bueno, esas cousiñas vainas facendo ela, e Cristina, unha vez que as becerras están separadas desde pequeniñas, pa separar pa concursos, que todo o ano temos animales separados, pois é a encargada de pelalas, de lavalas e de domalas sempre. Su ilusión es hacer un establo de producción nuevo para poder aumentar algo más el rebaño y, sobre todo, para que las vacas estén más cómodas. Ojalá el futuro les permita hacer realidad sus sueños y que las próximas generaciones de la familia Carro sigan siendo ganaderas.